Ante a falta de negociacións e de conversas coa empresa, os traballadores de Atunlo, convocados polo sindicato da CIGA, volveron a manifestarse diante da fábrica da compañía no Grove. As súas reivindicacións xiran en torno ao despido de 14 empregados por parte da empresa sen previo aviso. Os traballadores móstranse totalmente en contra desta decisión. Estamos aquí, tal e como tiñamos previsto, a concentración polos despidos e pola represión que está exercendo a dirección da empresa de Atunlo Grove aos traballadores e traballadoras. A pesar da primeira movilización, a empresa continúa sen querer negociar con representantes dos traballadores. De seguir así, dende o sindicato advirten que continuarán movilizándose. En principio, a empresa non nos chamou, non se dignou a contestarnos nin a establecer unha mesa de negociación, sigue incumplindo o marco do acordo que tiñamos establecido no tema das quendas na xornada e, polo tanto, a pelea e a loita vai continuar. Ademais das movilizacións, o sindicato tamén emprendeu accións legais. A CIGA non cree que Atunlo este a pasar problemas como para xustificar estes despidos. O tema judicial sigue en marcha, todos os traballadores que foron despedidos vamos demandar porque entendemos que non é motivo o que argumenta a empresa nos despidos, non? Entón, en base a ese tipo de represión que xa non lles valeu anteriormente, cando foi das sancións que o propio xulgado declarou que eran abusivas, e agora Atunlo Grove volve outra vez a aplicar unha represión en contra dos traballadores cando realmente o problema o teñen eles mesmos na falta de organización interna que teñen na empresa a nivel productivo, non? Se a empresa non se senta a negociar e a dialogar cos traballadores, as manifestacións continuarán nas vindeiras semanas.